Hola, buenas. veña. Hola. Bos días. Buenos días, ¿qué tal? Vou arrimar aquí que... Pasa adiante, sin problema ningún. Como estamos? Que veño polo tema que chamaste polo que tiñas aí algo averiado, non? Temos aquí un electroestimulador muscular. Un... Electroestimulador muscular. Vale, por impulsos. Solta mamá, me cago la columna, macho. Deixou de emitir Deixou de emitir en pulsación. Claro, no Pues sé mira, chavales, sí. Mira, aquí en Betanzos tanto comes unha tortilla como comes unhas hostias, ¿sí? Vaya xente, pero... Me cago la vida. Cuidado, dalla modo que vai lastimar. Que la tes. Están Deixou enfadadísimos. de funcionar, quedou esa pantalla en... Ah, isto é o dos músculos, pode ser, non? Non sei se é o transfusionador do continuo. Pode ser o Ou transfusionador do a conde. tapa do delco. Están dando moito fallo deste tamén, da xunta da culata, todo isto. Pero eso comprei no hoxe pola mañá. Compraxelo ti, é teu. Si non mo rompas. Pero tes garantía? Ten garantía por un día, pero se me fodes despois hai non te ir pagar. No, non te preocupes, bien. Non vai dos vos, Vamos a mirar aquí. Mira, isto é... Hostia, perdón, que entro nun gimnasio destes eu puñome malo porque eu entrenei moitas veces. Eu dediqueme moito a isto, Xa se lle ve. Son cinturón negro, creo, non se me acorda o color, porque despois metino a lavar e destiñiume, non sabe, na lavadora a miña muller. Mancache unha rodilla. Que va? Tuve que parar porque, por exemplo, estes tipos eu menino me con eles. Eu iba ao Corte Inglés e empezaba as hostias cos maniquís, non sabes? E botaronme do maniquí do Corte Inglés varias veces. Non había suficiente xente de Prosegur para parar. Ai, cuidado, que se me enveneno, cuidado. E entonces, son cinturón, o cinturón teño na casa, pero porque ao ser albañil, hai que andar sempre co respiradero do aire. Deseche a ucha. E cosín, home, senón, que profesionalidade, senón se me ve a ducha. Entón decides que non me funciona, non? No. Compramos novo, pero tan jodido. Quedou esa pantalla... Quedou así, pues mira, ahora mismo acaba de encender, fíjate. Pero igual non ten tensión, pode ser? Igual sí. A ver, vamos a probar. Vamos a probar. Esto normalmente para saber se ten corriente hai que meterlle a lenja. Me cago. Tú ten cuidado que é novo. Tú ten cuidado que é novo. Igual dá pouca tensión, porque ás veces veñen... Onde compraste isto? Eso comprei non por internet, joder. Non ves que agora comprase todo por internet. Home, claro, comprádelo por internet, é claro. Me cago na Ei. vida, pues algo dá, Juántame de aquí. Juántame de Se aquí. lle mete o fuciño vai te chispear, Me cago en Dios, a ver, que lle tocas, me cago en la corona. Pero ten cuidado con el que dicen que era nova, ainda vai a romper. Está novo, pero aquí na colchoneta non Metes o morro. Mira, fíjate. Eu tamén sempre ando con... Bueno, que levas aí? Cuidado comigo, vale? Cuidado como ha caído Cuidado el comigo. chope. Esto sí que é un arma de destrucción masiva. Eso ten moito ferro, Esto prepárame a miña muller cando sobra pan. Pa merenda, non? A canto máis días paso, pan máis brutal. Levas uns castañazos que nin días. Queredelo probar. Próbame isto. Próbame aí, xa verás. Próbame aí como funciona isto. Mira. Teño algo de presión, Hoxe mismo aquí, porque normalmente tampouco me importa moito que as cousas queden ben ou mal. Pero aquí, igual, se non as arreglo correctamente, igual teño algo de presión. Mira, toma de terra, correcto? Correcto. Isto é marrón positivo, azul negativo, ok? Ok. Vamos a intentar meter algo máis de potencia. Como dixaches? A ver, negativo, positivo, isto que é? Toma de terra. Toma de terra. Toma de terra sempre vai fora, sabes? Se tens que enterrala, pero notas corriente demais, esta enterrala cun clavo cando te estás poñendo a corriente. Ok? Pues pode poñer uns abdominales que como a Cristiano Ronaldo, así. Vou meter isto aquí, mismo, ves? Positivo, Negativo. negativo, correcto? Vale? Isto é fácil, Isto para cando che pasa a ti na casa. Colles cintelante, desta de empaquetar, vale? Esta marrón é a millor que hai, porque non che renda outra transparente que non van nin para tomar polo saco, vale? Mételle doble volta. Doble volta. Non escatimes, vale? Bueno, hai que aguantar do cable que che quede sempre debaixo da cinta adelante, vale? Métello dentro. Espera, métello dentro porque hai que volver a poñelo, porque escaparon os cables. Ai, daquela. Métello dentro. És bon carpinteiro, cara. A ver, fai forza, me cago en la Ai, vida, a ver. Ai, me cago. Vamos a meter aquí os cables. Aí vai. Como é o teu nome? Eu, Pablo. Pablo, xa me dixeste antes, non me acordaba, vis? Eso... E está aquí de Betanzos, Pablo? Eu son, Sí, toda a vida. de toda a vida. Non dá tortilla, carajo. Sí, señor. É familia, non?
Por ahora teño, joder, Toda. gracias a Dios, un Estos abuelos, máis os pais. Sí, pero- Estarán nos vendo na casa. un saludo desde aquí. Como chama teus abuelos, teu pai? A quen hai que saludar? Saluda e aproveita. Pois a ver, os meus abuelos de Cutián, De Rosa Cutián. e Guillermo. Que verbenas buenas. E un beso para a miña abuela Josefa de Reboredo Moza. Así, Queremos pues, moito aos tres. eso. Eu Seguro que están tamén. vendo o programa daquela. Saludo. Hombre, é que isto deixouse de facer na televisión. Antes saludaba todo Joder, Dios. hai que saludar aos abuelos aí. Eso é. Ahora, Non o trajes que é malo, ahora, esto. Vou ir marchando eu. Esto, en canto saia pola porta, enchúfalo a corriente, enchúfalo o chisme no estómago, vale? Que? Que? Se me dá algo pájalo, Non tía. che dá nada ni nada. Esto que Xa me te... dixo de espíritu dos abuelos e de todo. E ahora jas, no, me cago. Ti enchúfalo na corriente e eu a ver se xa cheguei a Montellos, vale? Venga, un saludo. Vou marchar, chavales, seguid entrenando. Este que te recupérate pronto. Eu con esto recupero Pos o os aparatos e ras. Venga, venga, un saludo, Veña, Venga, fenómeno, gracias. cualquier cousa, Chamadreme. Lalo, viudas de Lalo Penela. Hala. Deixademos un chacos. ¿Dónde van unos chacos de bocadillo? Ahí vai. Venga, chavales. Entrena fuerte, Fuerte. Hala, chao. Me cago en Dios. Uy.